Pois primeiro de todo quero darvos as gracias por acudides a esta comparecencia e procurarei que sexa realmente unha comparecencia de prensa e non unha especie de conferencia a que son moi propenso eu, pero sabedes que a nós, o Encontro Humaniño, sobre todo, se queredes xa tamén a min na miña calidade de portavoz gustanos argumentar, non? As nosas decisións e tamén as nosas tomas de posición, e as argumentacións requiren, por lo tanto, un exercicio de razonamento máis que unha emisión de axiomas, non? De afirmacións taxativas ou simplemente de consignas. Eu tentarei decirvos a nosa visión establecéndovos ou enunciándovos tres castes de razóns que desembocan, se queredes, ao final, pois nunha última razón que é a que sintetiza as anteriores, non? E son, por unha banda, razóns de política económica, no sentido da política macroeconómica, non é política que se fai polos actuais gobernos e exacerbadamente polo goberno actual, o goberno del señor de los hilillos, don Mariano Rajoy. A segunda caste de razóns son razóns estrictamente de política laboral, que se cadra son as máis coñecidas, pero ainda así compre enunciar algunhas delas. E a terceira son razóns de xustiza social, ou, se queredes, pois razóns que atinxen ao benestar do conxunto da cidadanía ou da maioría social, e, sobre todo, as condicións indispensáveis de equidade que socialmente ten que existir nun Estado democrático de dereito, non? En un Estado social de dereito como son definidos pola Constitución Española. E a síntese a que se chega é que o que se está a facer tanto na orde da política macroeconómica como da política laboral como da política respecto dos dereitos dos cidadáns e do conxunto da colectividade no plano da xustiza social, pois vulneran, conculcan sistematicamente a Constitución Española. Por lo tanto, estamos en presencia dunha situación na que dende o goberno, os gobernos, en este caso do goberno que agora impera, porque esa é a palabra adecuada, trátase dunha forma de imperar, non nunha forma democrática de gobernar, pois dende o goberno que na súa actuación o que se está a facer é desmantelar sistematicamente a Constitución Española, que eu xa afirmo dunha maneira rotunda e cada vez con máis frecuencia o fago, que se está a facer tábula rasa da Constitución de 1978, cousa que non deixa de ser aparentemente unha paradoxa cando está realizado por aqueles que sempre dixeron que defendían ultranza a Constitución e que non se podía tocar un pelo, por exemplo, nas cuestións das identidades nacionais ou do Estado das autonomías e dos dereitos dos povos que non somos estritamente españoles, senón cataláns, vascos ou galegos. Brevemente, por conseguinte, as razóns de política macroeconómica. O disparate no que nos atopamos é tan aberrante, incluso do punto de vista da economía política, se queredes, dos fundamentos do que é a teoría económica, que eu podo facervos unha metáfora ou poñervos unha analoxía. Imaginade que de súpeto pois algúns físicos ou un grupo de físicos pois proclamaran urbi et orbe que Einstein estaba equivocado, que a teoría da relatividade era un disparate, que non vale para nada para interpretar o universo, ou que pois a teoría dos cuanta de Max Planck da discontinuidade da materia pois tamén é outro disparate, non? Por citar únicamente dúas proposicións científicas de comezo do século XX que causaron unha revolución na física e que deron fundamento a todo o avance, non? Da física
da interpretación do universo, etc., ao longo de todo o século XX. Bueno, creo que concordaréis comigo que inmediatamente xurdiría a comunidade de físicos de todo o planeta, pois dicindo que eses físicos estaban absolutamente tolos, ou que eran uns indocumentados, ou que eran uns ignorantes, e que, sobre todo, constituían un perigo para a cultura universal, un perigo para a ciencia, un perigo para a humanidade, non? Bueno, pois isto que se está a facer por parte da cúpula dos economistas do establishment, non? O que propugnan os economistas ultraliberais, os economistas que están intentando argumentar o tipo de políticas macroeconómicas que se fai, equivale á mesma barbaridade cando din que, por exemplo, pois as teorías keynesianas non valen para nada, que todas as teorías de, por exemplo, de incentivar, estimular a demanda global, que hai unha crise de sobreproducción, pois que son disparate, que hai que facer todo o contrario, que hai que facer axustes económicos, que hai que reducir o gasto público, que hai que ir ao equilibrio orzamentario custe o que custe, e que, polo tanto, o que estás a facer é unha política que agrava a insuficiencia da demanda global para manter o ritmo da actividade económica, pois iso que están a facer. Están a facer todo o contrario daquelo que, a partir concretamente de Keynes, e insisto en mencionalo, pois permitiu sair da grande crise, da grande depresión dos anos 30. Non se saiu da grande depresión dos anos 30 mentras non se fixo caso ás novas interpretacións que o keynesianismo fixo respecto de como se equilibraba a demanda e a oferta globais. Cando hai unha crise de sobreproducción, como é o que levamos dende hai decenios no sistema mundo, pois isto Keynes dixo, e hai unha famosísima carta de Keynes ao presidente Roosevelt que cambiou completamente a política económica en Norteamérica, que fundamentou o que se chamou o New Deal, e logo a súa teoría xeral, a carta a Roosevelt decía que había que facer o contrario do que se estaba a facer, estaba a facer un disparate, e esa aplicación do keynesianismo que fixo foi precisamente utilizar o sector público para inyectar na base económica recursos financeiros dedicados a actividades que non producisen bens de consumo, bens de producción, que non producisen bens que saísen aos mercados. Por exemplo, as obras públicas, por exemplo, pois hoxe sería pois investimento en medio ambiente, o investimento en sostenibilidade do sistema natural, etc., que non producen aumento da oferta global, non? E en cambio inyectan recursos, inyectan salarios para esas actividades, incluso inyectan beneficios cando fan empresas privadas. E iso dota de maior capacidade de compra da demanda global, polo tanto reduce o exceso que queda sin vender da oferta global. Bueno, estáse a facer exactamente o contrario. E por que se está a facer o contrario? Porque cambiou o sistema económico no sentido de que agora a hexemonía ten o capital financiero, o capital bancario, e o capital bancario e o capital financiero obtén os seus beneficios simplemente cambiando diñeiro por diñeiro, sin ter que participar na base económica real da sociedade, mediante a especulación. E as operacións especulativas son o gran negocio do gran capital actualmente. O gran capital actual non é o gran capital industrial, como eran os Krupp na Alemania dos anos 30, ou como era o complexo automobilístico na Norteamérica dos anos 30, o gran capital neste momento é o capital financiero que opera co capital diñeiro, co diñeiro para obter máis diñeiro, beneficios, sin pasar polo sistema productivo. Entón resulta que iso que dá lugar a ese proceso de cada vez máis concentración do poder económico en todo o espacio da sociedade moi reducido que está relacionado cos centros financeiros, eso que os ocupas de Wall Street decían o 1% que acumula toda a riqueza, todas as rentas, mentres que o 99% restante, que vive normalmente a súa maioría dos ingresos do traballo e, noutros casos, dos beneficios da actividade industrial, actividade productiva, actividade agraria, pois todos eses esmorecen cada vez máis. Polo tanto, a política macroeconómica que se está a actuar é aberrante, o que significa que minten descaradamente, que é unha patraña cando din que as políticas que están a realizar, as políticas de austeridade do sector público, etc., as políticas de estímulo ao capital, pois minten cando din que iso
é unha política para xenerar emprego e para xenerar reactivación económica. En realidad o que están facendo é simplemente políticas que van detraendo cada vez máis recursos da sociedade para pagarlle ao capital financiero. E o caso máis espeluznante é o caso da débeda pública. A débeda pública normalmente estaba respaldada ou era adquirida maiormente polos bancos de Estado. Os bancos de Estado, como o Banco de España, no Estado español, ou a nivel da Unión Europea, o Banco Central Europeo, naceran para financiar os gobernos cando necesitaban. Bueno, na situación actual, os bancos de Estado non poden financiar os gobernos, o Banco Central Europeo non financia os gobernos, e entón o que fan é inyectar diñeiro na economía ao que acuden a moi baixo custo, por exemplo, 1%, a gran banca, aos grandes potenciais financeiros, e con eses, realmente, o que fan é acudir ao mercado da débeda emitida polos estados, sobre todo os estados que están máis afogados, os que teñen máis problema de débeda, e axudados polas entidades chamadas de calificación, que son auténticamente secuaces da especulación, pois fanlle chantaxe aos gobernos para que suban os títulos de interés e facer negocio. Por tanto, é un atraco absoluto á cidadanía e, por outra banda, pois é unha política que leva a todo o contrario do que din de reactivación, de estímulos á actividade económica productiva e de xeración de emprego. A segunda son razóns de política laboral. E eu vouvos simplemente dar lectura a algúns dos puntos críticos sinalados por alguén que ten máis autoridade que poda ter eu. E máis solvencia, máis crédito. Trátase dunha persona que é magistrado do social, por tanto laboral, do Tribunal Superior de Xustiza de Cataluña, que se chama Carlos Hugo Preciado Domènech. Non é sospeitoso, polo tanto, de ser unha persona que opine con criterios ideolóxicos e políticos, senón con criterios de solvencia xurídica como membro dun alto tribunal de xustiza e precisamente da sección dedicada a tratar os conflictos de carácter laboral. Bueno, pois vou-vos dar lectura a algunhas delas. Por exemplo, o ataque aos convenios colectivos, que o que se fai coa reforma última chamada laboral, a contrarreforma laboral, o que dá lugar é que a perde virtualidade a vinculación dos convenios colectivos que está consagrada no artigo 37 da Constitución. Por lo tanto, o que se fai é vulnerar un artigo básico da Constitución dos que fundamentan a regulación toda da legislación laboral. Por lo tanto, con isto o que se fai é primar, por exemplo, o convenio de empresa, donde evidentemente a presencia, a representación, a capacidade de defensa dos traballadores e do poder sindical é moitísimo máis feble, e ademais resulta que se poden facer sin que haxa que pasar por absolutamente ningún tipo de control xurídico, porque, por exemplo, se o empresario quere despedir, suspender o contrato, os contratos asinados e formalizados en virtude de convenios colectivos anteriores, ou reducir a xornada, ou reducir gran parte da plantilla, pois, evidentemente, non precisa ningún tipo de autorización administrativa. Por lo tanto, significa a lei da xungla, a lei da selva. Como, ademais, desaparece a vinculación dos convenios colectivos co artigo 37 da Constitución, evidentemente o que ocorre que o único dereito que queda é o dereito do patalexo e o dereito de recurrir ante os tribunais. Pero resulta que ese recurso ante os tribunais dá lugar, nas condicións actuais tamén de regulación laboral, a unha situación na que son os traballadores os que quedan a expensas da solución que se teña, deben soportar o coste do tempo que se tarde en dictar sentencia e, ademais, se isto unimos á saturación que xa existe
no aparato judicial en conxunto, que sabemos moi ben, o tempo que tardan en resolverse recursos. Bueno, podo dicirvos que, por exemplo, estou recordando agora un recurso interposto pola Real Academia Galega, vai para 2 anos, ou hai 2 anos, ante o Tribunal Superior de Justicia de Galicia sobre o decreto do galego, que ainda está sin ditar sentencia. Por lo tanto, nesa situación, que ademais é unha saturación moito máis grave, precisamente nos xulgados do social, que ademais coa crise están sufrindo un auténtico colapso, eso supón, evidentemente, que todos os procesos de demanda, o coste de demora na resolución, vai nos asumir a parte máis feble que, polo tanto, os traballadores e as traballadoras. E como se debilitan enormemente as posibilidades que teñen as organizacións sindicais de actual ao destruir prácticamente ou a tentar gravemente a todo o que é a regulación xurídica aos convenios colectivos, cada vez se individualiza e se atomiza máis. Estamos chegando a unha situación en que, por unha banda, temos, por exemplo, grandes empresas que hai un poder concentrado e que toda a plantilla laboral, en realidad, se atomiza en traballadores que a título individual teñen que competir. Non é como se tuvese que competir pois un etíope subalimentado pois con un campeón dos 100 metros libres nas Olimpíadas formado nas universidades norteamericanas. Por outra banda, está a mobilidade xeográfica. A mobilidade xeográfica podese facer con moitísima máis facilidade, porque, ademais, o que se fai é prácticamente reducir a pura formalidade a xustificación mediante causas, porque se poden aducir simplemente razóns de competitividade, de productividade, de organización, que non hai maneira de controlar. E que, ademais, como se poden tomar as iniciativas, antes de que haxa ningunha decisión de carácter judicial, estamos no que decía antes. Imaginadevos o que significa a mobilidade xeográfica nun diseño constitucional onde existe o Estado das autonomías e, por lo tanto, onde existen institucións políticas de poder autonómico, parlamentos e gobernos que teñen uns ámbitos de competencia. Resulta que todo eso faise tabla rasa e a mobilidade xeográfica non recoñece fronteras xurídico-políticas de ningún tipo entre as autonomías, nin siquiera entre as autonomías de primeiro rango constitucional, se queda algunha, como son o caso de Euskadi, Cataluña e de Galicia. Por outra banda, se suprimen as categorías profesionais, de maneira que tamén a mobilidade funcional e non só a mobilidade xeográfica resulta casi ilimitada. O que quere dicir é que se pode contratar a un traballador ou unha traballadora para facer todo ou casi todo. Si por riba se chegase a aceptar o que propuxo a COE, verdad? Que xa coñecedes, que reclama que, ademais, pois, os traballadores ou traballadoras que ven no paro certo tempo, pois que teñan que aceptar o traballo que se lles ofreza, e se non aceptan que se lles suprima o subsidio de paro, bueno, pois xa imaginades o que significa. Podes ser licenciado en física cuántica e tens que aceptar un traballo de barrendeiro nun concello rural ou calquer tipo de cousa que se te ofreza. É, polo tanto, un ataque á dignidade dos seres humanos na condición de traballadores ou de traballadoras. E non vos dou máis dados de casos ou de figuras que aparecen aberrantes dentro da nova regulación laboral, porque non quero tampouco estenderme. O que sí quero dicirvos, para rematar esta parte, é algo que me parece que compre recordar. O dereito laboral, e iso tamén o recorda este magistrado, non só el, hai bastantes traballos nos últimos tempos que están rememorando estas cuestións básicas, porque se non se ten memoria, evidentemente, pois estamos indefensos. O dereito laboral nace fundamentalmente coa constitución da OIT, da Organización Internacional do Traballo, nada menos que en abril de 1919. E no preámbulo da constitución da OIT dícese expresamente que o dereito laboral nace, ou a regulación, a Organización Internacional do Traballo e a regulación xurídica laboral, nace coa vocación de garantir a paz social e a paz universal, por eso é internacional. E, ademais, dá un argumento que vos vou ler. Existen condicións, dícese, de traballo
que entrañan tal de grao de injusticia, de miseria, de privacións para gran número de seres humanos que o descontento causado constitúe unha ameaza para a paz e a armonía universais. E que se calquer nación non adoptase un réxime de traballo realmente humano, ou sea, conforme cos dereitos humanos propiamente proclamados na Declaración das Nacións Unidas e recollidos nas Constitucións dos Estados Democráticos, se calquer nación non adoptase un réxime de traballo realmente humano, esta omisión constituiría un atranco para os esforzos de outras nacións que desexen mellorar a sorte dos traballadores nos seus propios países. Iso ten moito que ver, por exemplo, con que xa viña acontecendo o chamado dumping social e dumping laboral, e coa mobilidade e a deslocalización que se chama das empresas e das factorías industriais, sobre todo. É dicir, de desplazarse a países onde os dereitos laborais son virtualmente inexistentes, moito máis baixos, e entón, eso vai en contra, precisamente, das declaracións fundamentais da Organización Internacional do Traballo e, polo tanto, en contra de todas as tentativas e o proceso que se fixo ao longo do século XX para intentar chegar a un dereito laboral de carácter global, unhas pautas básicas que marcasen os lindes ás regulacións laborais de cada un dos estados. Naturalmente, agora, os que vulneran eso non son estados como Corea do Sur ou como Singapur ou non digamos calquer outro, senón que precisamente son os estados da Unión Europea, que son os estados que corresponden ás sociedades onde naceu realmente o dereito dos traballadores, é dicir, os estados unidos a Norteamérica, onde foron precisamente as loitas das clases traballadoras en conxunta as que conseguiron unha serie de dereitos que pouco a pouco foron configurando condicións máis ou menos razonáveis de existencia e de prestación do traballo e que se acentuaron a partir do final da Segunda Guerra Mundial e abriron unha etapa que foi a chamada etapa do Estado do Benestar. Por lo tanto, que se está a facer en canto ás condicións laborais é meternos no túnel do tempo e facernos retornar ao século XIX e se cadra a Gran Bretaña e Inglaterra descrita na novelística de Charles Dickens. Eu recordo que eu nas miñas clases xa hai bastantes anos que lle preguntaba aos rapaces e rapazas se lían a Dickens e recomendaba que lesen algo para darse de conta do que estaba empezando a pasar. Agora resulta que é moi frecuente xa que nos artigos de opinión de pensadores de esquerda ou simplemente de analistas de economía e da sociedade que non sexan do pensamento único faise esta invocación ou esta referencia que voltamos á sociedade escrita por Dickens. Finalmente, na terceiro grupo de razóns, a razón de xustiza social. Despois do que acabo de decir, coido que non é necesario insistir moito, pero sí que quero mencionar que non se reduce todo isto ao plano estritamente da regulación laboral, senón que incide en todo o desmantelamento do que é o Estado moderno, todo o que son servicios públicos, todo o que son servicios sociais, e, polo tanto, que se vai pasar a situacións de antes de beneficencia, ou seña, estar a expensas da filantropía dos poderosos que podan, practicar a beneficencia con un restoballo ou coas faragullas do que acumulan. Volveremos a unha situación análoga a cando o Hospital Real de Santiago só iban os que non tiñan para pagar ninguna caste de médico e así sucesivamente. Eso mata xente. Eu quero insistir en que estas políticas matan xente, aínda que non o fagan de maneira directa. Finalmente, todo iso sintetízase ou resúmese no que decía ao comezo. O que se está a facer é un comportamento, unha pauta de actuación do poder do Estado, dos gobernos, que é anticonstitucional. Eu coido que non exaxero nada si reitero o que xa dixen algunha vez máis en outras ocasións nos últimos tempos. A Constitución está cada vez máis validada de contido, estáse destruindo o regime constitucional, e se tedes en conta o que pasou, por exemplo, coa reforma do Estatuto de Cataluña, onde se chegou
ao que se chegou, que incluso despois de ser demoucado nas Cortes, despois de ter pasado por un referéndum en Cataluña, etc., pois sendo o Tribunal Constitucional decretou que aquilo non era constitucional, comparado co que se está facendo o goberno, habería que meter no Tribunal Constitucional o goberno inteiro e habería que reclamar a inconstitucionalidade non só da contrarreforma laboral, senón de toda a política económica e social que está facendo o goberno actual. Por lo tanto, as razóns para unha folga xeral son máis que sobradas. O que non temos nada claro nós é que incluso sexa suficiente. Nos consideramos que tal como se vai actuando están provocando que haxa un proceso de rebelión social, de rebelión cívica, e que, polo tanto, que isto desemboque nunha situación na que unha folga xeral será un episodio de moi escasa gravedade e repercusión en comparanza co que pode vir, porque é un proceso de crecente indignación da ciudadanía. Estamos ante aquelo que xa vai para un ano, arguían, proclamaban e deu nome ao movimento 15M dos indignados, pero dunha maneira organizada. Nos consideramos que precisamente o que é moi necesario é que as forzas políticas e sociais actúen con congruencia e sexamos capaces de deseñar unha estrategia que poda conducir este proceso por canles que desemboquen nunha alternativa de mutación a fondo, porque de outra maneira no que podemos atoparnos a volta de moi pouco tempo en unha situación de caos social e non só de caos sistémico no que xa estamos a nivel mundial. E non quero enrollarme máis con vosco. Se tedes algunhas cuestións, algunhas preguntas que facerme, algunha aclaración a respecto do que vos dixen, pois moi ben, e se non, pois moitísimas gracias outra vez por escoitarnos. Unha folga motivada pola contrarreforma laboral, como di vostede, pero pensa, como din moitos, que o goberno aínda non parou de tomar medidas, que existe a espera que pasen as andaluzas e tal para seguir afundando. Sí, por suposto, é dicir, o que fixo este goberno foi comenzar. Pero o que está claro é que van a ir a moito pior. Realmente que a min, que procuro ser unha persona que exerce o raciocinio, non? Cóstame moito traballo chegar a interiorizar na miña cabeza que dende instancias do poder, de algo tan serio como o goberno dun Estado que é unha das primeiras, siga a ser, de unhas primeiras potencias económicas ou industriais mundiais, que se poda chegar a tal nivel non só de irracionalidade, senón de ou ignorancia ou de delincuencia. Só hai dúas opcións. Ou Mariano Rajoy e compañía son uns perfectos ignorantes ou son simplemente xente absolutamente carente de calquer caste de escrúpulo, que están aí para facer o que dictaminen os grandes poderes financieros, porque se ainda fose isto en defensa do conxunto do empresariado, pode dicir, bueno, é un tecido social moi importante, un tecido económico moi importante, pero todo isto non vai en absoluto en defensa do empresariado, vai liquidar a boa parte do empresariado, sobre todo mediano e pequeno, e non resulta fácil comprender que se poda chegar a tal extremo. Habrá que concluir coincidindo con Arcadio Oliveres, ¿no? Que decía taxativamente, estamos en más de delincuentes. Eu dixen algunha vez, hai algún tempo, pero lo dixen así un tanto por libre. Bueno, nós que somos uns liliputienses no reino de Lilliput, que é este país, o sea, nós ainda somos máis pequeniños, non padecemos ningún tipo de paranoia, non consideramos que sexamos os reis do mambo, ni moito menos, pero a nosa contribución quere ser a de activamente contribuir ao éxito da folga xeral e no explícito apoio
e a nosa implicación, o conxunto de homes e mulleres que integramos o encontro, a nosa implicación activa no proceso de combate frente a esta situación. Non só no que se trata en concreto da folga xeral, das mobilizacións con motivo deso, senón na mobilización social cada vez máis constante. Nós pensamos que son moitos os frentes que están abertos e queremos contribuir, non? E queremos contribuir, entre outras cousas, tamén co noso traballo a prol de ir artellando, non? A reactivación, un proxecto que ilusione, que interese a reactivación dos sectores da cidadanía máis remisos e tamén facer a máxima pedagogía posible. A razón desta comparecencia de prensa, ben comprendedes, que está nese contexto. Non se trata de que nos vayamos decir cousas trascendentais para vós, para os traballadores de medio de comunicación e para que se transmitan, que non diga ninguén. Non se trata disso. Trátase de que queremos aportar a nosa contribución tamén a facer pedagogía, a combater, non, o estupefaciente. Cada vez hai máis estupefaciente, cada vez se intenta e se chantaxea máis a opinión pública aos cidadáns. Eu creo que primeiro hai que romper o chantaxe. Sabedes que a chantaxe, que en inglés se chama blackmail, ou correo negro, a única defensa é branquear, por sacarlo á luz, non? Hai chantaxes aos cidadáns. A primeira chantaxe cando, por exemplo, agora no contexto andaluz, está facendo todo o posible para que os cidadáns pense que con cambiar o voto de quen gobernaba antes e o fixo mal, o goberno de Zapatero, a quen acaba de entrar a gobernar, pois se vai resolver algo en vez de explicarle a xente quen son. Entón, contribuir a iso. Somos pequeniños, pero aquilo que se decía un elefante ou un mosquito non incordia, pero unha nube de milleiros de mosquitos un elefante toleao, non? É que na situación política actual ou é a cidadanía a que activamente emprende unha contraofensiva ou si a cidadanía fica a expensas de que co seu voto, por exemplo, en Andalucía, elixa representantes que resolvan os problemas, se esta segunda vía, seguro que non resolve absolutamente nada. Está viciado todo eso. Entón, compre o que nos decíamos dun proceso de regeneración do Enteroenega, en realidad é un proceso de regeneración necesario na política. E unha de dúas, ou as xentes non reaccionarias, xa non digo a xente de esquerda, a xente, os cidadáns do común, os cidadáns demócratas, os cidadáns que creen que a democracia no sentido propio da palabra, é a fórmula política para regular a convivencia, para resolver os problemas e para avanzar históricamente. Ou eses cidadáns asumen o rol que estaba delegado na mal chamada clase política, ou senón non hai saída. A única saída que pode haber, entón, será chegar a unha situación máis ou menos caótica onde aparezan os caudillos e os demagogos, os personaxes equivalentes aos do primeiro tercio deste século. Os personaxes e as tipos de organizacións do fascismo nas súas formacións históricas, pero con novas modalidades. Entón, de aí ven a cuestión, non? Non se trata só de que compre crear unha nova organización política, un novo proxecto político, unha alternativa política, senón un espacio en que nós podemos actuar, sí. O que é necesario é contribuir a que o conxunto da cidadanía asuma o seu rol como cidadáns. É moi difícil, pero decídeme que outra alternativa hai. De feito, a folga xeral é unha arma de combate que veremos se dentro de 6 ou 8 meses aínda existe legalmente, non? Porque tamén son capaces de cargarse. Bueno, porque a Constitución fan da súa
capa un saio, violan a doña Constitución todos os días.